A primeira fase do plan de diagnose de mellora da paisaxe urbana de Pontevedra conclúe que na cidade hai máis de 800 elementos que desentoan coa paisaxe urbana. A día de hoxe temos catalogados 804 puntos na topografía urbana na que hai algún tipo de intervención en distintos niveles, pero con un grado de afección máis ou menos maior, pero que víamos que eran elementos, a estudar, a analizar. Entre eses elementos que desentoan coa paisaxe da cidade ou que están mal integrados, atopamos medianeiras, valados publicitarios, muros de contención e parcelas de difícil aproveitamento urbanístico. Evidentemente, a que máis prevalencia ten son as medianeiras, por unha cuestión de estadística. Si temos un parque inmobiliario que é o que temos, pois lóxicamente cada edificio que sobresale un pouco con respecto ao seu veciño é susceptible de estar dentro desta recollida de datos. Todos os elementos son tipificados en 5 niveis de relevancia relacionados co nivel de impacto que cada un ten na contorna na que está situado. Agora contémplase unha segunda fase aberta á participación veciñal e de colectivos. Queremos que a xente participe, que ao mellor hai elementos que ao mellor quedaron sin identificar e a cidadanía é quen máis coñece os seus barrios e as súas rúas, entón que poidan aportar por si se quedou atrás algún destes elementos. Para iso, o Concello vai programar xuntanzas con asociacións e comunidades de veciños co obxectivo de completar o estudo.